exército. Ola, parroquia! Benvidas e benvidos outra semaniña máis ao exército Meque Meque. Un programa feito para esas persoas que se estiran en lugares públicos, como fai Miguel e como fai Carlos ahora mismo, sin respetar o espazo dos demais. Estou estirando para preparar o... Para unha maratón. Para entrar ben, que as articulacións ben engrasadas no programa. Moi ben, vexote que ves aí como super preparado e con Sí. enerxías, cargado. E, sobre todo, ves lixeiro, a pesar de que esta fin de semana comemos queixo como, bueno, como dous ratos. Sí, bueno. Que te pareceu a festa do queixo? Ben, eu xa había estado fai bastantes anos, pero ben máis grande, claro. Notas que vai crecendo a cousa. O tema dos grupos de música, creo que por aí hai un salto máis importante. A min estas cousas dame medo de que perdan ese enxebrismo e acabe deformándose e transformándose nunha cousa demasiado grande. Eu vino moi enxebre, Sí, eu seguín habendo Moi, enxebre. moi Digo que é o enxebre. meu medo, non que este ocurrindo. Vale. Aparte vimos algo moi bonito que foi que moita xente nova estaba como facendo o papel de vendedores, de produtores de queixo. No, eu imaginábame, eu confeso, imaginábame máis un rollo de xente vella vendendo a outra xente vella, e todo moi bello, sí, e pois fora uns chavales esperando a que tocara as de Bogotá, Sí. as fillas de Casandra. Sí. E non foi así. No, eu creo que sí que había xente ali polo que nos contaron que quere continuar o legado familiar e estas cousas, no? Ou incluso non algo familiar, sino xente que entrou no sector e gustalle o tema. Porque además ten que ver algo de paixón aí, no? Sí. Paixón. Sí, totalmente. Eso Porque... é moi bonito. E iso podedelo ver no programa reportaxe que subimos sí. a canle de YouTube. Aí podedes ver tamén como o tema do queixo, todo eso tamén pode ter o seu proceso creativo detrás. Sí, porque hai unhas invencións aí, un de noces con mel, que El botaba... o pica mucho, o pica pouco. O de pimentón da vera, no? Sí, Ese... o de arándanos, o de ananás sí. con mango. Cousas así extrañísimas que botarían un para atrás de primeiras, pero probas... Hai que probar sempre. Sí, estuvo moi guai. Sí. E algo bo que tamén ten Arzúa é que ali estáse agora mesmo, nestes momentos, estáse creando artigos de moda con produtos reciclados para darlle unha segunda vida. E isto fai no posible grazas á marca de Toldos Gómez Moeva. Ah, la metamarca. A metamarca de Toldos Gómez, que están aí facendo tote bags desas sin parar. Ainda non teñen nave de Moeva, ¿no? Porque aí teñen como 40 naves de Toldos Gómez repartidas en varios polígonos. Imaginas? Pola estrada, sabes? Unha, logo a Bella, bueno, a Bella xa é a Bella, está aí de museo casi, bueno, nin eso, que está destartalada, e logo unha máis grande, máis moderna, no polígono que está ao lado da Arzúa. Pois eu terminarán facendo non unha nave para Moeva particular. A mí fíxome especial O Imperio, ilusión tío. entrar en Arzúa e ver aí na entrada, non? Toldos Gómez. E foi como... Decía ya Xavi, "Buah, temos que parar, Hai que Estaba parar. pechado. E facer unha foto, ou que? Sí, teñen que facer un sitio ali, Para facer sabes? fotos. Como o banco máis bonito, sabes? Pois ali, os toldos máis bonitos, que a xente os vexa. Sí, que teña aí como unha especie de fotocall detrás de toldos aí, con texturas e movidas. Sería bonito. Está ben, pois para adelante. E non só Moeva e tal, porque hai xente que nos manda cousas, por exemplo, os de Breogán mandaronnos estes Maximus e tal. Hai unha marca que nos mandou un pequeno agasallo que son un toxo, que é unha marca que se coñece dende hai unha tempada. Bueno, fan cousiñas de promoción galega e cousas desas. Como ese son un toxo. E tamén mandaron... Hostia, pesa, Sí, Esto... da boa, é cerámica da boa. Isto para roxarlle o vecino pola ventana cando se pon un farruco. E tamén unos, mira que pedazo, suadoiros máis chulos. Pero iso para o programa ou é para uso persoal? Eso é... Sempre teño que facer esta pregunta, porque esta pregunta é unha pregunta persoal. Eso que despois ti telo que facer no epígrafe de autónomos ou algo así. Teño que... Isto que vai, claro. Isto é para deixar por aquí. Pódese desgravar? Ou non? Digamos que sí. Pero non tan mal, Vale. É xeitusiña. É quente, é moi quente, É que é para o inverno, que ahora se vecinan... Sí, ahora que está rematando.
Bueno, está estáche facendo dano a etiqueta aí no pescozo. Sí, pero moi Bueno, inverno remata, pero dá coletazos, moi xeitosito. Dá coletazos, de repente frío, logo sol, logo calor, está a cousa moi extraña. Bueno, aquí falta unha voz, non? Dixemos, se nota, creo, a ausencia. Sí, hoxe, claro, que non fixen o mismo a mítica presentación De todo, habitual, Gómez. todo, Claro, porque eu non teño a mesma capacidade. Están unha semana máis ao meu lado. Sí. Hoxe non está a Lidia, porque está aí de curro, currando aí cousas secretas, bueno, non son secretas, sabe todo o mundo, O da queda dos mestres Mateo, Claro, que eso non é porque- curro, aí está comendo pinchos e cousas. Estáse cebando. Sí, é verdad que sei que hai promocións aí potentes Ai, e tal, ai. na Coruña. Ah, sí. Claro, está currando aí Mal non o está pasando. no mestre Mateo. Sí, está ben. Está ben. mantida aí. É que claro, só estamos nós os dous aquí para Os fracasados. para falar. Bueno, Os que non ganan nada. o mellor un ano está Lidia preparando tamén para presentar outra vez a gala dos mestres e ti preparando un discurso por se te toca. Non creo, eu non prepararía nada, que xa o digo antes, non. Flipao. Sí, non prepararía Que nada. te viría a ti? Primeiro non creo que me toque a curto prazo e segundo non prepararía absolutamente nada. Pero bueno, nunca se sabe. A mellor nun futuro. Sempre penso que o van levar os demais, como cando nos nominan os mequemeque, eu sempre Os penso... me caos youtubeiras. Bueno, os mequemeque aos youtubeiras, vale, sí, bueno, eu nunca penso que gañamos nós, porque así, pois se o gañas, Pero pois non te sabes faz un como é. mínimo de ilusión. Un dis, eu creo que este ano sí que pode ser. Xa a nominación, xa sabes que a min gustame comer, os pinchos, esas cousas, entón como está incluído a nominación dentro dos pinchos de comer, de moverse por ali e tal, de botar unhas risas, falar ca xente, pois xa está. Para min iso xa é ganar. Sí. Qué bonito, Non o cree ni Bravo, Dios eso. bravo. Non o cree nadie. Está despois chega Miguel a súa casa limpando o estante onde vai poñer o mestre Mateo. Algún día. Comprei unha estantería nova cunha vitrina en Amazon outro día. Algún día estará Sí. cheo de premios. Sabes? No puede pasar, pasará, ¿no? Como dice. Pois sí, vaya que sí, jolín, eu espero... Bueno, ao final é un agradecemento que che fai a xente do sector por Sí. o traballo que faz, pois está ben. Pero o verdadeiro agradecemento é a toda a xente que nos escoita e nos ve cada semana. Eso, Tamén. jolín, é Sí. o maior premio. Porque Por xa o eso. dixo moitas veces, que unha persoa gaste media hora da súa vida en escoitarte xa é... O sea, eu non o un faría. agasallo. Eu non o Sí, faría. exactamente. Eu non directamente non o faría. Mínimo o poñería no coche, porque así faz dúas cousas a vez. A ver, a nos poden escoller, sabes? Non hai problema por poñarnos mentras faz outra tarea. Eso é o bo que ten. Que ao final, si acabas de escoitarnos e non che molou, pois, bueno, pois estiveches planchando, polo menos, sabes? Non perdiches totalmente o tempo. No, Sempre intento pensar así, pero é ¿no? certo, nun mundo onde hai tanta variedade, onde podes escoller en tantos lados, Eso sí, que te claro. escollan a ti, que te vexan, porque, jolín, hai xente que escoita os meque de verdade, que esperan o programa da seguinte tempada, cousas da seguinte semana e tal, e dis, ollo. Ah, esos son os que se meten a ayahuasca todos os días. Porque non ten sentido. Que andaban pola festa do queixo. Tamén andaban por aí. Estaban por ali probando os queixos. Porque nos buscaban a nós e non aos queixos. Pois nós non o dixemos aquí. No, pero sabían, cheirouse. Sí. Como o queixo cheira e os mequemeques tamén. Por onde pasan arrecían. Sí. Pois falábamos iso de que hai cousas tradicións como pode ser a festa do queixo, que é o 49, creo. 49º aniversario e celebración da festa do queixo, e día, mi má, pero eso é unha burrada de anos. E dixemos, de burradas, pois tirar máis para atrás. Máis para atrás. As burradas, por exemplo, sí. as primeiras burradas mequemeques, por denominadas así, ou por exemplo, que sei, as primeiras mequemecadas que se poden registrar na historia, e pensamos que concretamente podría ser as primeiras mequemecadas medievais ou movidas que pasaran no medievo. Podrías irte a prehistoria e todo eso. Claro, pero... que podíamos ir a prehistoria e vería máis mequemecadas. Sí. Que eso está moi ben para facer programas. Sí. En plan, mequemecadas no prehistoria, mequemecadas no Imperio Romano. Sí. A verdad que nos pode salvar para moitos programas. Como este programa. Un programa preparado o día anterior. E a veces nen eso. Sí. Falado o día anterior, preparado o mesmo día, ¿no? Pois, traemosvos aos mequemeques hoxe un programa super especial, Bueno, un programa que realmente preparado. Preparado que 9 minutos le damos xa falando de promocións. de tonterías. Sí, Solo no, porque no. por haber preparado que está o que vamos Pois a contar. eu creo que sí que vai haber non vai a quedar tempo ao final para falar. Ajá. Porque traemos diferentes momentos históricos mequemeques. Non me mires o papel que xa Históricos medievais. Queres desvelalo. Medievo. Sí, o que fixemos foi revisar nas enciclopedias máis clásicas da historia, a Larousse,
a Wikipedia e todos estes sitios de referencias históricas e buscar cales poderían ser os momentos máis mequemeques, entendamos mequemeques que absurdeces do pasado ou putadas que lle pasou a algunha persoa e por iso se convertiu nun mequemeque que queremos resaltar. Vale. Así que damos aí a sección de momentos medievais mequemeques. Vale, vamos a ilustrar con diferentes momentos históricos que considerei que podrían ser momentos mequemeques ou situacións mequemeques que pasaban no medievo. Por exemplo, agora está moi de moda, sobre todo no sector gay, ir ligar ás saunas. Hai moitas saunas que están enfocadas a ligar. Eu vou a saunas, pero non vou a ligar a sauna. É que estou falando, hai moitas saunas enfocadas a ligues homosexuais e eu vou. Eu vou, pero non vas a esas. Non vou co intención. Que non pasa nada. Non sei se son esas. No, home, no. Cales son? Home, as que teñen un letreiro, algo así. Sí, basicamente teñen un arco da vella na porta. Ah, vale, non sabía. Teñen unha pegatina ali. Por exemplo, se vas a Sitges, hai moitísimas saunas gays e nada, e utilízanse entre outras cousas, aparte de tomar a sauna, pois para coñecer a outras persoas e intercambiar fluidos. Pois iso pasaba tamén na Idade Media, e é que moitas persoas non contaban, ou a imensa maioría, non contaban con baños nas súas casas. En algún sitio se tiñan que lavar. E como ir ao río daba frío, pois había baños públicos onde iban a bañarse. Cal é a curiosidade destes baños? Que eran mixtos. Tanto se podían bañar homes como mulleres xuntos e xuntas. A vez nas mesmas bañeiras. Que pasa que o roce ao final pero bañeiras grandes ou pequenas? Non che sei. Igual eran vasos de piscina. Eu creo que moi grandes non debían ser. Bueno. Pois eles se xuntaban os homes e as mulleres e, claro, algo sempre pasaba. E hai que pensar moitas veces que a historia non é lineal. O que agora vemos como un progreso, ao mellor antes era moito máis progreso que agora. Pensamos que a Idade Media son períodos, non, de fechamento, oscuridade e tal. Sí, oscuridade. Pero ao final non ten por que ser así. No, ao final descubrese moitas cousas que se inventaron na alquimia, hai moita alquimia moi importante que deu o tema da imprenta e todo eso que acabou desembocando por aí. E foi no epicentro da Idade Media, o sea, períodos escuros depende de por onde o mires. Había reinos e países que dentro da Idade Media eran prósperos e sanos e o tema do mito ese da hixiene, a xente na Idade Media se lavaba, non era... Sí, pero son pequenos erros históricos que moitas veces temos pero están asumidos. como cristalizados aí na sabiduría popular e non é así, pero bueno. Por exemplo, os papas casaban e tiñan fillos e agora empezamos non na Igrexa Católica como algo moi celibato, moi tal, e non ten por que ser así. O cousas como este do dereito de pernada é mentira, son mitos e lendas. Pois falando de papas, traivos unha mequemecada total que era a papas contra emperadores. Claro. Vas a coller a sección esa que deixei a medias e vas Pero vas falar de papas emperadores. Que va? No, vale. Sección morta queda enterrada. No, pero veño falar de outra cousa. Non a din sacado nese programa, non a vou sacar agora. E é que na Idade Media a fe impregnaba toda Europa e toda a sociedade, non? Era tanto o poder da Igrexa que moitas veces a Igrexa tomaba un papel, un rol militar, dominante, e intentaban pois avasallar o máximo posible, non? Que o poder central residira no Papa. Eso non lle facía gracia aos emperadores do Sacro Imperio Romano, xermánico, Sacro Imperio Romano xermánico. Capital Constantinopla, Bizancio. No, xermánico. Ah, vale. Carlo Magno e toda esta peña. Al Imperio Carolingio. Sí. Pois claro, eses emperadores non lle facían ninguna gracia que a súa autoridade estuvera por debaixo do Papa, un fulano que vivía en Roma e niñes viña, niñes vaya. Así que os tipos colleron e pois enfrentáronse ao Papa e había unha competencia que me acabo de inventar que era as excomulgábanos, non? Pois había o emperador Enrique IV cuestionou ao Papa varias veces e foi excomulgado 2 veces. E, por exemplo, Federico II alcanzou a desteñable cifra de 3 excomunións. 3, pero en que período de tempo? Moi curto? Nunha semana? Non che sei. Nun mismo día? 3 excomulgos, non che sei. Ao mellor, claro, estaba ali santando co Papa e te excomulgo! Sabes? E pois se arreglaban na merendola, depois nacía, volvían outra vez e pois te excomulgo outra vez. Excomulgo porque has insultado a mi tía e non pode ser así, joder. Pode ser. Pero hai motivo, os motivos das excomulgacións non se saben, non os traes. Isto tamén non hai que avisar, nós non somos expertos para nada en historia. Bueno, máis Miguel que eu, hai que decir, porque ti és historiador da arte.
Bueno, acabei a carreira, pero eso non quere dicir nada. A ver, todo o que digamos aquí non é verídico, é dicir, podedes entrar en calquera sitio e No, os desmentilo. Mequemeque como programa é ficción, xa, Sí, dende é todo o principio, ficción, dende o ahora segundo uno é podría- ficción, dende que entra a música dos créditos todo é Sí, ficción. sí, todo o que se di aquí é mentira. E se ten algo que parece coa realidade é pura casualidade. Vale, ti sabes o que é Monasteria Duplicia? Monasterios o sea, monasterios mixtos. Sí. Sí. Sabes diso? Home, eu estudiei deso. Moi ben, e de que trataba? Home, non sei o que pasaba dentro, pero dende fora se supón que era un lugar Santo. santo e Onde- ríxido. Onde se xuntaban tanto homes como mulleres Sí. para orar e elaborar, ¿no? Orar, sí. Pois dice, por exemplo, que aquí en Santiago, na catedral, únense a catedral e o convento este que está detrás da catedral, pois por debaixo das escaleras, en teoría hai un túnel Cal, que Martín unía Piñario ou da Quintana. ou das clausuras, das monxas de Xa, clausura. sí. Din, non sei se é certo ou non. Pois esa é unha boa mequemecada. E de mequemecada tamén é Claro, iba a preguntar onde está a Mequemecada aquí, xuntar os homes e mulleres, ¿no? Sí, porque algo pasaba sempre. E tamén nos baños e todo eso. Sí, claro, O esa é sea, a forzar mequemecada. os encontros. Sí. Pero eso en Grecia facíase libremente, sin Pero estamos problema. falando de Idade Media, non, en Grecia. Sí, Poderíamos Grecia. falar de outras. Vale, isto tamén é unha mequemecada e é falar das prostitutas na Idade Media. Lembrades ese capítulo dos Simpson onde toda a familia van de excursión a Barranco Sanguinario, un pobo fundado por prostitutas que contaba co servicio express para transportar prostitutas frescas desde San Jou. Frescas. En 3 días. Vale, pois Europa, a Europa medieval era un pouco así, era o Eso Barranco é Sanguinario. o precursor de Amazon aí. Sí, era un sitio onde a prostitución tamén estaba ao pé do día e na Idade Media Pero dixeron... estaba como consentida, a consideran como unha Claro. especie de mal menor, non? Claro, Algo así. chegou a dixer, mira, contra isto non podemos loitar, é un mal necesario, Claro. a pesar de que sexa pecaminoso, así que o que se decidiu, por exemplo, é delimitar barrios, como o barrio das prostitutas ou a rúa das prostitutas. E hai un caso moi curioso, por exemplo, aquí, que podedes visitar, que é o de Barcelona, que se vedes no barrio gótico de Barcelona, caras nas esquinas das rúas, e que estades entrando nun antigo barrio de prostíbulos. Vale. Mira canto aprendemos mequemeques. Pero non sei se é verdade ou mentira. Eso é verdad, eso é verdad. Vale, Eso esto sí. ¡Ching! Hai que poñer aí unha cuña a cada vez que hai unha afirmación certa e outra, Sí. para distinguir, porque a Sí, veces podes meter aí no vídeo, máis traballo para máis editar. traballo para, sí, bueno, un clip sonoro aí de algo. Chiclín. Vale. Vale, ahora vamos a intentar buscar mequemecadas medievais galegas. E eu creo que o mequemeque máis o galego máis mequemeque é o mariscal Pardo de Cela. Ese home non pode ser máis mequemeque. Todo o que lle pasou na vida é unha mequemecada tremenda. Pensei que ibas a dicir o Marqués de Sargadelos, pero claro, ese do siglo Nah, claro, ese é XIX. moi novo. É moi novo, é un moderno, casi. imberbe, sí. Sí, no, isto falamos do medievo. E é que o mariscal Pardo de Cela, para que non o saiba, pois tivo aí uns problemillas cos irmandiños que, bueno, que lle reventaban as súas posesións, os seus castelos, e non querían pagar tributos. Pois nada, que o tipo se enfandou aí un pouco, tuvo que fuxir, e grazas aos reis católicos volviu e empezou a facer outra vez das súas, porque o señor Bobo non era, a pesar de que queiran un pouco prestixar a súa figura. Es que había algúns tributos que eran moi mequemeques, a verdad. Eso sí que era mequemeque. Inexplicablemente, Sí. non se sabía como estaban esos tributos aí. Por exemplo, dame toda a túa comida e ti pasa fame, por Sí, exemplo. Ese sí, era sí. un tributo mequemeque. Pero a mequemecada do mariscal Pardo de Cela ven de que foi buscado pola xustiza, polos reis católicos, apresado na Frouxeira, alá pola Mariña, levaron a Mondoñedo En Foz. e a súa muller buscando un último perdón dos reis católicos que lle concederon, pois non chegou a tempo e na ponte do pasatempo, pois enredaronlle ali a muller, non lle deixaron pasar pola ponte porque levaba a carta que o perdón e o indulto dos reis católicos, e o pobre Pardo de Cela máis o seu fillo cortaronlle o pescozo, e este pobre mequemeque perdeu a vida. Pero por que mequemeque? Home, a ti eso non pode ser máis mequemeque, que a ti te vayan a asasinar vas a... e que enreden a túa muller nunha ponte que está literalmente a 200 metros Bueno, moi e que peliculero. che corten a cabeza. Eso Moi é peliculero, terrible. moi Michael Bay, tío. Moi película de Transformers. Podes Aí facela, que se pegan aí, te chego a salvar, pero no, e retraso todo. Vou a facer outra conexión mequemeque, e isto seguimos alá Vale. polo norte de Lugo. Mondoñedo é unha provincia mequemeque.
Por provincia, Mondoñedo. Unha provincia mequemeque. Explícome. Vale. Como ben sabedes, as antigas provincias do Reino de Galiza eran 7. Santiago, A Coruña, Betanzos, Lugo, Ourense, Tui e Mondoñedo. E dirás ti, Mondoñedo, capital dunha provincia. E é que as viravoltas da vida fixo que esta vila se convertise en capital de provincia. E por qué? Pois non pode ser unha capital máis mequemeque polo seguinte. Como ben explicamos nun dos programas do bispo este santo que se poñía ali a destruir barcos vikingos simplemente rezando, pois a costa lucense recibía moitos ataques vikingos e a consecuencia diso dixeron, nós non podemos estar aquí. Sobre todo era na basílica de San Martiño de Mondoñedo, que é onde residía todo o poder eclesiástico, e era atacada polos vikingos. Que fixeron? Pois meterse un poquinho máis co interior e fundaron ali en Mondoñedo, pois o que sería a futura vila que levaría a capitanía a capital da provincia. Son mequemeques que por fuxir da costa para que non lles toquen o carallo e meterse para dentro como uns cobardes. Home, que me cade, non te esperas que pase iso. Que sí, un pueblo de 4 habitantes, ¿no? Se convirta en como Madrid. Por exemplo. Madrid, bueno. Vale, e para finalizar, creo que a mequemecada máis grande é cando os galegos intentaron conquistar Escocia. Ai, sí. Soache? No. Pero me gusta como mequemecada, sabes? Esta é a primeira que raciono de primeiras como boa presentación, sabes? Teño aquí o rollo ben escrito, pero vou a contar cos mías palabras. Mellor. A min contomo Manuel Gago, nun bar en Alemania, así que xa pode ser... Vaya combinación. Para resumilo, como se fora unha taberna. Unhas pintas aí, cerveza no medio, iluminación tenue. Século XIII. Vale. Guerras santas, que guerras santas? Guerras religiosas nas illas británicas. Como sabedes, nacen os protestantes ali por Reino Unido, hai unha loita de católicos contra protestantes, os católicos queren que os protestantes sigan sendo protestantes, e os protestantes pois queren crear a súa nova... Protestaban. Vale, pois polo que sexa, os reis españoles non lles gustaba iso, e querían pois axudar os católicos desas illas a que sigan sendo católicos e a que se expanda o catolicismo outra vez pola illa. Que se fixo? Mandar peña daqui en navíos para axuntar por ali aos católicos e revolverse contra as illas británicas e se podemos derrocar ao rei inglés. Eso como se cae, ¿no? Segunda opción, si é posible, ¿no? E axudar aos irlandeses e toda esta peña. Vale. Quen máis? Hai un monumento. No, vou buscar. Hai un rexemento, que é o rexemento galego, que custaba de 300 galegos, que parten galegos puros. Eran galegos daqui. Que criados no... Sí. Mira, digoche incluso os nomes. Estaban as ordes de Nicolás de Castro Bolaño. E este señor e os seus 300 homes pois van co seu navío dirección Escocia, porque o seu mandato era chegar ás terras escocesas, xuntarse ali cos clans escoceses que eran católicos e armar a gorda por ali, mentras outros iban a Gales, a Reino Unido, a Inglaterra e a Irlanda. Vale, pois os galegos chegan a Escocia, desembarcan, pelean ali un pouquiño, pim, entran nun castelo, fanse cun dos castelos que está ahora máis fotografiado de toda Escocia e en Edimburgo. En Inverness. Vale. Pues nada, os tipos empezan ali por Escocia a armar a gorda e pues nada, que se meten ali no ese castelo e mentras outros estaban intentando falar cos clans, rodearon ese castelo e a cañonazo limpio botárono abaixo. Que pasa? Que os galegos non se rendían. E a pesar de que os bombardeaban, non se rendían. Era tanto o honor que tiñan para defender que cando ao final acabaron botando o castelo abaixo e sacando os galegos para fora, sentían tanta admiración por esos soldados que os sacaron pois con todas as non sei como decir, con todas as gratitudes e con todas as bien baixo palio aí como que ben fixestes, non sei que. Sí, víctores. Cando despediron o Titanic. Sí. Vale. Como te quedas? Eso non pode ser máis mequemeque, que 300 persoas vayan a Escocia e intentar conquistar. As Termópilas. Sí. No, Termópilas galegas. Que non nos movemos do castelo. É a Termópila galega, eso, entonces. Vale. Pues só morreu un galego. Iba a preguntar por número de baixas agora. Solo un. E din que a fantasma que vive nese castelo. Como te quedas? Pues como estaba.
Bueno, tío, casi faz o programa, Sí, ti, sí. Encantoume isto, a verdad. Porque ti traes mequemecadas históricas. Eu traio unha mequemecada histórica. Perfecto, porque entra que nin No, nada. unha no, pues sí, bueno, entra suave, sin, sabes, sin mantequilla ni nada. Mira, a cousa é que falando de eso xusto no fin da Idade Media, Sí, a caída de Constantinopla, sabes que por que foi? sí, Sí. sí. Vale, pois contamo ti xa. Sigue falando, gasta ti Pero a saliva. deixa ti. Que foi todo por unha mequemecada, o sea, deixáronse unha porta aberta. Que dis? Sí. Eso non o sabía. Eu pensei que bombardearan aí a muralla a Home, muerte. tamén as míticas esas muros bizantinos resistentes que todos confiaban. No, asediaron, pero non o Imperio Otomano, non? Asediou unos, pero non os conseguía tirar. E unha incursión duns italianos, non? Pobres italianos, sabe? Van levar a culpa, pero é o que hai, é a historia, é así, está escrito. Deixaron a porta aberta. E fixeron unha incursión en territorio otomano, que sei, para facer pillaxe, robar, sabotear algunha cousa, e cando volveron á cidade a cruzar a muralla e todo, deixaron unha das portas, a ver, das pequenas, destas como de segredas, medio segredas, pero que tamén están... Auxiliares. A deixaron, sí, destas auxiliares, salida de emerxencia. Pois a deixaron aberta e coláronse por ali 40 ou 50 otomanos e aliaron parda e puxeron varias bandeiras na muralla e baixou a moral da maior parte dos soldados que correron porque pensaran que estaban dentro todo xa, ou a maior parte ese flanco da cidade había caído, non? Entón hai moitos que abandonaron o posto e foron a socorrer as súas familias para fuxir. Oh, que cobardes. Claro. E ali tamén había moita xente que fuxiu en barco e todo iso. Non sei se o sabía. Se foi porque alguén deixouse dese grupo de italianos a caída dai. A ver, é moi mequemeque. É bastante mequemeque deixarte a porta aberta Deixar a e porta- que entre el enemigo por aí. Pugo por pan. Non Veña necesitas agora. facer o engano do caballo este de Troya. De Troya, Non no. necesitas, xa faise solo. Pero este un error, sabes, unha das grandes pifias históricas que, a ver, que moitos historiadores din que Constantinopla houbera caído. Home, claro. Resistiría un pouco Polo que máis. as bombardas otomanas iban a facer o Pero seu vamos, que traballo. isto como que favoreceu xa en plan adiós bueno, o imperio bizantino caeu aí, tamén foi un dos puntos do fin da Idade Media. Entón me parece bastante simbólico traer esta mequemecada e que xusto coincidese co fin, claro. Bueno, que se supón que anda por aí. Hai moitos historiadores que o din aí, outros co descubrimento de América, sempre hai eses debates, ¿no? Entonces nunca o sabremos a ciencia certa. E tes outras mequemecadas históricas? Teño unha pero logo informeime ben e é no gran incendio de Londres, pero é do siglo XVII, claro. Non é medievo, pero é unha mequemecada bastante grande. Non sei se sabes como se orixinou ese lume. Alguén tamén deixou unha porta aberta. Si entrou unha brisa que avivou un lume e prendeu. Non, nunha panadería, un panadero. Que sí, que deixou o lume encendido e foise a dormir pensando que estaba todo ben, todo apagado, e cando veu que o lume estaba como consumindo un pouco a casa e tal, colleu o tipo e en vez de tal, fuxiu pola ventana, marchouse da súa casa e deixou que prendese todo e gran incendio de Londres. Pero dixetes que isto a mellor non é real. Isto é real. É totalmente verídico, pasou así, tal Sí, cual. sí, o de Bizancio tamén. As dúas cousas foron reais. E logo, a pregunta que che quería facer para finalizar, e así pechamos ben o programa, creo, que cal crees que sería o reino medieval que máis se parecería ou que máis comulgaría cas doctrinas mequemeques? Mais que coas doctrinas é coa... Bueno, sí, xa sabes por onde Co vou. espírito mequemeque. Con porque sí, ca esencia. Hai que entender que os mequemeques son como o Team Rocket. Teñen boa vontade de facer o seu traballo, pero ao final sempre perden. Cal crees que se... sabes? Ti tes algún? Non teño claro, sabes? Eu creo que sería mezcla de varios. Tamén sería facer un popurrí, unha mezcla, metelos na batidora. Eu creo que os mequemeque teñen algo de vikingos, me parece. Dis? Eu creo que algo teñen. Pero os vikingos acabaron moi ben. Acabaron sendo nobles por toda Europa. Sí, pero algún que acabe mal. Asediaron París, o sea, o que dixas tú, saquearon mosteiros. Mira, eu, por exemplo, un imperio ou unha civilización que podría ter un final mequemeque son... De cagadas. Sí, eu creo que, por exemplo, o Azteca ou o Inca. Rollo, por exemplo, eu penso no Azteca e imagínome iso, claro, un imperio enorme, bastante cabrón, hai que decilo, que o joden uns tipos que veñen de fora, que salían con moita peña de por ali e ellas arman marimorena. Eso claro, porque bebían sometindo as pequenas poblacións rurais, que escollían de prisioneiros e tal. É que hai que entender que os aztecas eran pouquiños
dominaban a outros povos. Non era que No, era no. un pobo xigante, eran moitos povos diferentes. Claro. Eso é un pouco me pois está como lle chaman, a Mariche ou a señora esta que traicionou aos seus que ao final foi a muller de Hernán Cortés. A Maliche ou Maliche. Sí, me soa. Que incluso ten unha moeda ou algo así. E que en México odian a morte. Pois eso é un pouco meque-meque, non? Que ti esteas falando cos teus xenerais na túa lingua, pensando que os españois non te están entendendo, e que esa señora estea traducindo todo ao Hernán Cortés, eso é moi meque-meque. Tamén. É dicir, joder, que putada, sabes? Pois cousas así, tío, non sei. Eso pode ser unha boa pregunta, meque-meque, se creen que é o... Claro, se pode deixar por aí para ver se les teñe máis información sobre algún concreto. Por exemplo, pode ser algún reino así destes perdidos que duraron 5 ou 10 anos, pode ser o que sei un Anglia oriental. Galiza é moi meque-meque. Tamén. Pasaron unos meque-mecadas potentes. Os reinos xermánicos estes que barreron o Imperio Romano e logo non duraron moito, non? Porque non acabaron de asentarse de todo. Por exemplo, unha meque-mecada que ven moi a fío co dos escoceses, co dos galegos que van a invadir Escocia, nese período en concreto, donde se producía máis viño na península, eran nas provincias de Ourense e Pontevedra. Era un viño moi bo, de moi boa calidade, e exportábase moito para Inglaterra tamén. Que pasa? Que cando a coroa española e a inglesa bateron e empezaron a levar mal, buscaron un aliado na península que foi Portugal, e claro, a coroa británica máis Portugal fixeronse amiguis e empezaron a exportar eles o viño. De conveniencia. Claro, e que pasou con moitos galegos que vivían en Ourense e en Pontevedra? Pois que marcharon pa Porto. Empezaron a producir eles ali o seu viño, que acabou sendo o famoso viño do Porto, que pois moitas desas cepas son galegueiras. Teño que confesar que sentíme tentado a facer unha especie de top de papas de reis mequemeques. Joder, tío, pois podíachelo ter feito. Pero o sinto, deixar así, sabes, a palabra no aire. Pa outro momento. Que o pidan, se o pide a xente o fago. €1, facemos un crowdfunding para facer ese vídeo solo, sabes? Te imaginas? Pois con esta reflexión meque-meque, petición de Miguel a xente, despedimos o programa, así que moitísimas grazas Miguel, moitísimas grazas Belén, e moitísimas grazas a todas e todos por escoitarnos e vernos outra semaniña máis. Así que nada, seide moi felices. Abur, adeus. Chau, chau.